o que facemos é entregar un premio que foi concedido por unha asociación internacional de escritores que ten José Laje. Entón, cando lle concederon ese premio, ela estaba traballando en Argentina, non pudo recoller, que lle deron o premio a ela e a Pedro Ruiz, dos españoles. A ela deronlle o premio en representación artística. Entón, pois, voulle entregar eu o certificado dese premio e logo presentamos o libro Na procura de Ruliño, 6 farsas para títeres, que é autora pois, a nosa secretaria do Instituto Ana Isabel, que ademais foi titiriteira, e gustalle que lle chamen titiriteira, porque anduvo cos títeres e ademais ten unha información moi profunda. Publicouse unha tese de doutoramento hai pouco na Universidade de Santiago e viñeron a pedir información e levaron datos importantes que lle dou Ana. Procura de Ruliño conta a historia de como se creou o Teatro de Títeres da Asociación Cultural Avantar, que tipo de obras facía, onde se representaban as obras, a xente que participaba, como se construíron os muñecos, bueno, os monicreques, porque iso todo, pois, levei no eu. Entonces, esa primeira parte é un pouco así de contar as circunstancias que na miña vida personal me levaron a chegar a facer ese tipo de traballo. E a segunda parte, 6 farsas para títeres, son exactamente as 6 obriñas que eu escribín para o Teatro de Monicreques. Teño recibido premios internacionais, non? Bueno, este de escritores tamén un premio internacional, ven dende Chile, dende Perú, pero que mo entreguen o Instituto Carballiñés, sabes? Avelino Muleiro, un filósofo maravilloso daqui da terra tamén do Carballiño, e recibilo aquí, na terra, o sea, isto é algo maravilloso, é dicir, só podo dicir que estou agradecida porque non podo dicir, como é este refrán, en casa de ferreiro cuchillo de pau, pois no meu caso non, o sea, son querida no Carballiño e eu quero o Carballiño, o sea, que feliz de recibilo aquí, na miña terra. Eu que non teño quen rece por mí.